documentos como persona culta. Eu teño escrito tantas páxinas laudatorias sobre tantos aspectos que podo permitirme a liberdade de facerlle pequenas críticas a cousas minúsculas na grandiosidade da obra artística, política, cultural, literaria e mesmo científica de Castelao. Esta é a cuestión, é dicir, os problemas son así, que de pronto eu diga que non me gusta eso de Galicia, teño razón lingüísticas, toponímicas, e non o digo eu son, e demais na tradición, Rosalía dixo Galicia, Curro dixo Galicia, Otero Pedrallo dixía Galicia, etcétera, etcétera. É como se agora alguén no Parlamento español lle chama a España hispaniana, pero que tamén aparece na documentación medieval. Non, os países, como as persoas, teñen un nome. Logo, por motivos literarios e tal, por decir, pero, sen dúbida, Castelao cometeu equivocación na vida, se fala. Eu que vivín máis que Castelao cometín moitas máis. Son unha autoridade en equivocación. E eres moi novo e que te has equivocado. Ben, pois a cantiga 103 estaba falando que no ano 80 que Figueira Valverde falaba en todas partes onde o convidaban, falou na nosa Galicia de Xenebra, e ali ten ocasión de saudar e de coñecer, de ver por primeira vez a un dos grandes poetas, José Ángel Valente, un dos grandes poetas de España do século XX, que só fixo unha modesta pero brillante incursión na poesía galega en galego, que son 7 cantigas de Alén, que publicou no ano 81, Edicións do Castro, un prólogo meu. Valente máis eu fomos moi amigos, porque fomos colegas durante 3 anos na Universidade de Madrid. E por se fora pouco, casamos con 2 amigas, 2 compañeras. Un día chegamos a clase, sentámonos, ele se trouxe ao lado dunha que se chamaba Emilia Palomo, que terminou sendo a súa muller, e eu ao lado de outra que se chamaba Emilia Pimentel, que terminou sendo a miña muller. Por tanto, a relación de Valente comigo é moi grande. E Valente ten nunha desas cantigas unha referencia á cantiga 103, pero venlle non porque el fose, digamos, versado en Afonso X, sino porque na conferencia que deu Figueira Valverde o ano 80 estaba dedicado pola Academia Galega a Afonso X o Sabio. Entonces quedou tan impresionado coa conferencia de Figueira Valverde que, bueno, que se non esa noite nunha data próxima escribiu o poema recordando o que sabía da paxariña de Afonso X, pero a través das palabras do seu glosador Figueira Valverde. E xa que falamos de Figueira Valverde como inductor de poemas que teñen que ver coa cantiga 103, o 17 de maio deste ano, bueno, do ano pasado, porque estamos xa no 16 do ano 15, e como recordou Carlos Valle fai un momento, aquí a Academia Galega celebrou o acto solemne en homenaxe a Figueira Valverde, e naturalmente os 3 oradores, que son 3 da Academia, glosaron aspectos distintos da súa personalidade literaria. Estaba entre o público un poeta, un importantísimo poeta, que ademais é académico, Xosé Luís Franco Grande, que esa noite, aínda inspirado polas palabras que oíra, escribe un poema que se titula Sanero de Armenteira, que está dedicado ao propio Figueira Valverde. Acaba de publicarse nun libro de Franco Grande que se publicou hai cousa de 2 meses. Eu mesmo, disculpen que fale de min, pero como decía don Miguel de Unamuno, soy el hombre que tengo máis a mano. Entón, eu publiquei o ano pasado, porque eu quería facerlle unha homenaxe, aparte de que publiquei un estudo de 300 páxinas que publicou Xerais e un máis abreviado en Irindo. Eu quería facer un achegamento, vamos a decir, poético, se me permite a expresión, a figura de Figueira Valverde. E publiquei un folleto que se titula 2 versións da cantiga 103 de Afonso X o Sabio. Nunha eu fago algo así como un resumo da cantiga
tal como a escribiu Afonso X, é máis ou menos como a entendeu Filgueira Valverde. E logo noutra, permitínme o luxo, como eu son aspirante a marxista, fixe unha visión marxista desa cantiga. Porque que pasa na cantiga tradicional? É un monxe moi religioso na Idade Media, nunha época fundamentalmente teolóxica, que o que quere saber é que lle depara Deus os que son vos na terra, van ir ao ceo, e como se vai percibir o tempo e a sensación do disfrute nesa eternidade. Esa é a visión teolóxica. Pero claro, eu tamén penso que daquela, aínda que non nacera daquela Marx, pero daquela había desigualdades, había injusticias, e ao redor do convento de Armenteira había xornaleiros, había campesiños e xornaleiros maltratados, asoballados, que pasaban fame. Entonces un destes campesiños, claro que pode ter unha visión teolóxica e preguntar como será o ceo, e el diría, pero comerase no ceo e comerase ben. E entón eu presentolle todas as comidas que hai na gastronomía tradicional galega: o almorzo, a parva, do latín parvus, parva, parvo, a comida pequena que se fai ás 10, o xantar, a merenda e a cea. Desde logo, se teñen un pouco de inquietude pola gastronomía e len esa miña cantiga, aí é un tratado de aparecen os chourizos, aparecen os xabos, aparece o viño do Ribeiro. Entonces a Virxe fai un milagro, dicirlle, comerás todo isto, e el está desexando morrer. Eu isto xa non sei se é moi religioso, se isto é heterodoxo ou non, porque ele está farto de pasar fame e quere morrer para comer todas aquelas extraordinarias viandas que vai haber no ceo. Así que, xa ven, entre Afonso X e Filgueira Valverde produciron, incluso neste ano, manifestacións literarias en verso, como a que acabo de citar, de Franco Grande, e a que acabo de citar. Para terminar, a cantiga 103 foi tan importante na vida de Filgueira, que en Filgueira das o que se dan os grandes eruditos. Eu non sei se vostedes saben por que a filla de Menéndez Pidal se chamaba Jimena. Don Ramón Menéndez Pidal dedicou, que foi un sabio, dedicou os 99 anos e medio da súa vida, case chegou a centenario, a estudar o cantar do Cid, ou a España do Cid, ou os romances cidianos. E, naturalmente, hai unha persoa importante na vida do Cid. Na vida do Cid que pode ser interesante ou non, a mí non me interesa moito a vida do Cid. O Cid era unha especie de bandoleiro. Pero, bueno, porque xa hai unha visión distinta do que é a Reconquista. Pero tamén hai que comprender o erudito, e entonces a figura de Jimena interesa. E o día que nace a súa filla, chámalle Jimena. Bueno, pois, na vida de Filgueira Valverde, a cantiga 103 é fundamental. Tanto que o seu ex libris, o ex libris é algo que amamos moito os bibliófilos, pois é, naturalmente, esa iconografía que hai en Armenteira, que é a árbore, a paxariña, a virxe co neno e o monxe rezando, pero interpretada por Castelao. Tamén aparece reproducida no artigo que eu publico aquí. Para terminar, quero refutar a don Xosé Carlos Valle. Non vai ser a verdadeira publicación sobre Filgueira Valverde, porque concretamente o próximo boletín da Real Academia Galega, que sairá sobre outono, recollerá todas as intervencións que se produciron na sede da Academia en decembro do ano pasado. Bueno, non vai sair en 2 ou 3 meses, pero sí, eu creo que seguirán saindo, pero bueno, é a hora de Manuel María, pola súa vida e sobre todo pola súa polifacética obra, non só a súa obra de poeta, claro que dá para encher conferencias, encontros, actos distintos, recitais en escolas, en institutos, e por tanto está ben que o protagonismo o teña unha personalidade literaria como a do poeta, pero dramaturgo, narrador, articulista, que foi Manuel María. Graciñas
disculpen esta pequena intervención con este xoven. Os xóvenes teñen moito que aprender, os que non o somos tamén. Nada, grazas a todos.